Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos hoxe ca información, como sempre, na radio, na televisión de Cerceda e tamén en internet, en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube, TV Cerceda, nesta xornada de mércores 17 do mes de setembro, no que imos a comenzar hoxe informativo, pois, en este caso, felicitando o agraciado ou agraciada do terceiro premio do Euromillóns que tocou en Meirama, no estanco de Meirama, 41.359 euros para un afortunado ou afortunada que mercou o seu boleto no estanco de Meirama. Foi o único premiado de España, houbo dous máis nesta categoría, terceiro premio fora de España. Noraboa, por lo tanto, o premiado deste terceiro premio de Euromillóns que tocou no estanco de Meirama, 41.359 euros. Pois máis temas, falaremos tamén de que este venres estará o Mago Antón en Cerceda, pasado mañán, de xeito gratuito. Tamén este domingo haberá teatro, hai as festas das Dores Pequenas en Meirama, falaremos da renovación do DNI e tamén das axudas municipais para a escolarización para este curso. Falaremos duns talleres de formación digital para adultos que organiza o Aula de Informática, unha excursión que organiza a Asociación A Baixa de Cerceda e tamén a ITV de Turismos, que desde hoxe se pode pasar aquí en Cerceda, e o mes que ven a ITV de Maquinaria Agrícola, e falaremos dunha exposición de artesanía e da segunda carreira Camiño Vía Verde da Diputación da Coruña. En canto tempo para mañán, alternancia de nubes e claros, seguimos con tempo anticiclónico. Comezamos a crónica da xornada falándolles de as actividades escolares, porque no mes de outubro comenzan todas as actividades escolares promovidas polo Concello de Cerceda. Actividades de todo tipo, actividades deportivas, actividades para adultos, actividades culturais, ximnasia para adultos, talleres de memoria, e, como decíamos, informática, cursiños de natación, todos comenzan no mes de outubro. O que din dende o Concello que nos informan é que todos os que están inscritos comenzarán o día que lle corresponda no calendario desa actividade. Todos os que están inscritos teñen plaza e lugar para estas actividades. No caso de algún problema ou cambio de horarios, se lle comunicarán directamente polo Concello ou pola persoa responsable desa actividade. E máis temas, este venres que ven, pasado mañán, o Mago Antón estará de novo en Cerceda. Este venres pola tarde, o Mago Antón terá instalado no campo da feira de Cerceda o seu Mago Móvil para ofrecer tamén o espectáculo 50. 50 é un espectáculo que fai un percorrido pola traxectoria persoal do Mago Antón, articulado en torno aos seus números máis senlleiros, adaptados ao Mago Móvil. Incorpora materiais audiovisuais que ilustran estes 50 anos máxicos, dando unha perspectiva global da carreira do Mago Antón como artista escénico, creador de números para outros magos e referente das artes escénicas en Galicia. Hai sesións este venres ás 5 da tarde, ás 6:30, ás 8 e ás 9:30. A entrada é gratuita e por orden de chegada ata completar o aforo. Organizado todo isto pola Rede Cultural da Diputación e o Concello de Cerceda para este venres. Este venres será cando teña lugar, en este caso, a visita do Mago Antón, este venres pola tarde, día 19, no campo da feira de Cerceda. Máis temas, o domingo haberá teatro. Este domingo, día 21, ás 12 do mediodía, o Auditorio Municipal de Cerceda acolle a obra Castelao para todos os públicos da compañía Cultura Activa. Está protagonizada por Mónica Camaño e Cris Collazo, dirixido por Fina Calleja. Ten unha duración aproximadamente de 1 hora. Castelao é unha figura capital da historia das artes de Galicia e non contaba ata agora cunha proposta escénica para os máis xóvenes. A obra, dirixida por Fina Calleja, presenta un Castelao de 8 anos na súa vila natal, divertido, ledo e aventureiro, que busca interactuar coa audiencia en todo momento. Cultura Activa Producións propón unha montaxe de ritmo trepidante e tensión dramática desta peza que cabalga
ao lombo dunha persecución polas rúas de Rianxo nas horas previas á partida de Daniel Castelao cara a Argentina, da man de Baltasara. Comenzará un percorrido emocionante condicionado pola urxencia e a inminencia da viaxe. Todo elo este domingo 21 de setembro ás 12 do mediodía no Auditorio Municipal de Cerceda para todos os públicos. Agora falámoslles de festas na parroquia de Meirama, que celebra esta fin de semana as Dores Pequenas. Será este sábado día 20, festa das Dores Pequenas, con unha misa a 1 do mediodía, a 1 xa da tarde, coa saída amenizada polos irmáns de Meirama, e a partir das 2 hai unha sesión vermú co dúo Maracuyá. Logo, ás 3 da tarde, xa hai un xantar popular que en este caso está a cargo da pulpeira Juan Guerra, a base de entrantes, pulpo con cachelos, churrasco, tamén é un churrasco mixto con criollos, ensalada de patacas, postre, café e chupitos, segundo din a organización A Fartar. Os adultos ao precio de 40 euros, de 5 a 12 anos, 18 euros os tickets no estanco de Meirama, no Café Bar JB ou con membros da comisión. Pola tarde haberá bingo, este sábado pola tarde bingo, logo día do neno e tarde-noite de verbena co dúo Maracuyá e o DJ Jesusiño. Cambiamos totalmente de tema. Si vostede está pendente de renovar o DNI, que sepa que se pode facer aquí en Cerceda o xoves día 9 de outubro, onde virá a Cerceda unha unidade móvil da Policía Nacional para realizar a renovación do DNI no noso concello e tamén, se o precisan, o pasaporte. Xa se pode pedir cita, teñen que facelo na Policía Local de Cerceda, na planta baixa da Casa Consistorial. É dicir, a modo de información, que voltarán o 3 de decembro, se están interesados tamén, para renovar o DNI en Cerceda. A pasada semana se publicaba a resolución das axudas municipais para material escolar e libros de texto, axudas que se chaman a escolarización para o curso este no que estamos, 2025-2026. Publicáronse as resolucións destas axudas donde, de xeito provisional, foron concedidas un total de 150 axudas e rechazadas unhas 59. A media das axudas ronda os 160 euros. As persoas interesadas dispoñen ata o 25 deste mes de setembro para presentar as alegacións que consideren oportunas, así como achegar a documentación que, en este caso, precisen e que non estivera presente no momento de solicitalas. No caso de que non aleguen nada, evidentemente quedará a resolución en definitiva. Asimismo, de acordo coas bases tamén, as persoas ás que si se lle dou axuda teñen ata o 13 do vindeiro mes de outubro para presentar no Rexistro Xeral do Concello de Cerceda na planta baixa a documentación xustificativa do gasto realizado, é dicir, presentar as facturas. Se non o fan así, evidentemente tamén quedarán exentos de percibir esta axuda reconhecida. Se queren consultar, facer algunha axuda ou algunha consulta, en este caso poden facelo a través do teléfono dos servicios sociais, marcando o 981 68 60 68 ou achegándose á terceira planta da Casa do Concello. Falamos agora duns talleres de formación digital para adultos que organiza o Concello de Cerceda a través do aula CEMIT, do aula de informática. Serán os xoves día 25 de setembro, os xoves da semana que ven, no aula de informática do Concello que dirixe María García, no Centro Cívico, onde se organizan unhas charlas taller de formación digital para maiores e adultos de xeito gratuito. A primeira sería ás 10 da mañán, dese xoves día 25, ás 10 da mañán ata as 11 da mañán, dirixido a maiores que queiran aprender competencias digitais para facer videochamadas con familiares ou amigos, para evitar estafas digitais ou acceder a libros digitais, películas, música, etc. A segunda das charlas será o mismo día, pero de 11:30 a 12:30, no mismo local, no Centro Cívico, para aprender a buscar emprego en liña, aprender a facer un bo currículum, participar en entrevistas virtuais ou aprender novas profesións. Poden inscribirse no teléfono 881 025 131 ou no WhatsApp 644 52 99 90.
Falámoslles agora de unha excursión. A Asociación de Veciños a Baixa de Cerceda organiza unha excursión para o sábado día 4 de outubro a Muros, Noia e Negreira con comida e baile no Hotel Millán. O precio é de 40 euros por persoa e poden ir socios ou non socios. A saída será ás 8:30 da mañán no local social. Se queren inscribirse poden facelo ali mismo no local social do Piñeiro ou con calquera membro da xunta directiva. En este caso poden tamén chamar ao teléfono 636 94 15 53 636 94 15 53. E a ITV de Turismos de Vehículos de Coches está xa en Cerceda, no Acevedo, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Hoxe, mañán, pasado mañán e o luns que ven, día 22, se pode pasar a ITV de Turismos en Cerceda. Se queren, aínda poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou na web www.sicitv.com. E tamén se pode pasar a ITV de Maquinaria Agrícola no noso concello no vindeiro mes de outubro. No mismo lugar, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático no Acevedo, en Cerceda, dende o día 9 ata o día 21 de outubro se pode pasar a ITV de Turismos en Cerceda. E se tamén queren, poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 981 92 80 80 ou a través da página web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Falámoslles de unha exposición que poden admirar na sala de exposición Xosé Neira Vilas ao lado da Biblioteca Municipal de Cerceda, no campo da feira. A sala de exposición Xosé Neira Vilas acolle as obras gañadoras do 15º certamen Antonio Fraguas de Artesanía que convoca a Diputación da Coruña e, en este caso, en consideración da importancia que ten para o desenvolvemento da cultura dun pobo, a atención a aquelas manifestacións artísticas que forman parte da súa esencia. Hasta o domingo 28 de setembro, en horario de 9 a 2 de luns a venres, se pode ver esta exposición, lembre, na sala de exposición Xosé Neira Vilas, na Biblioteca Municipal de Cerceda. E volve a facerse por segundo ano consecutivo a segunda carreira Camiño Vía Verde Diputación da Coruña. Será o domingo 28 de setembro, cando se celebre a segunda edición da carreira Camiño da Vía Verde Compostela-Tambre-Lengüelle, que une Cerceda con Oroso, organizada pola Diputación da Coruña. O percorrido da proba será de 11,5 km e tamén haberá unha andaina de 6 km con 200 metros, así como diferentes probas para os máis xóvenes. Poden inscribirse na ligazón de atletismogalego.gal, na páxina atletismo.gal, carreira Camiños da Vía Verde. Aí poden inscribirse, xa está aberto o plazo. En canto tempo, rematamos coas previsións. Para mañán, aínda durante toda a xornada xove, seguiremos ca influencia anticiclónica en Galicia, con tempo seco e soleado, con ceos despexados con algunhas nubes altas e presencia de brétemas costeiras no litoral norte. As temperaturas estarán entre lixeiro a moderado ascenso e os ventos soprarán frouxos de dirección variable. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, e na redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.